ten a palabra. Antes de nada, gustaríame decirlle á secretaria que retiramos o punto 2 porque falei co interventor e non se pode levar a cabo e retiralo da moción. E ben, vou pasar coa exposición de motivos. O punto 2 retirado. Sí. Sobre a pobreza enerxética, sobre o tema de... Perdón un momentiño. Creo que esta moción se debatía conxuntamente coa do Partido Socialista, efectivamente. Entón, creo que tamén hai un texto alternativo, non? Sí? Hai un texto alternativo? Hai un texto que, bueno, se fixen chegar a todos os grupos e que... Pero a min non. Ten a secretaria. Ten a secretaria? Sí. Hace falta para tomar notas. Vou tomar apuntes se teño que entrar ou non. Vale, pois entón debatimos conxuntamente e votamos separadamente. Vale? Entón, señora Quintáns, ten a palabra, perdona. Vale. Vou pasar coa exposición de motivos. A sentenza do 21 de decembro de 2016 da sección 2 da Sala Contenciosa do Tribunal Supremo sobre a taxa de utilización privativa ou aproveitamento espacial do dominio público local das instalacións de transporte de electricidade, gas, auga e hidrocarburos ven de recoñecer a potestade municipal para someter a gravame a aquelas suministradoras que sexan propietarias de instalacións que ocupan o espazo público, ao tender no solo, subsolo ou bo as liñas de alta tensión e as canalizacións que lles permiten distribuir enerxía. O Supremo permite aos concellos cobrar ás empresas titulares destas infraestructuras o imposto de uso do dominio público a considerar que os postes e demais elementos da rede teñen categoría de construcións. No seu ditame, lembra, ao cuantificar a taxa non se trata de alcanzar o valor de mercado do chan polo que discorren as instalacións que determinan o aproveitamento espacial ou o uso privativo do espazo público, senón o da utilidade que eses aproveitamentos lle reportan. Por iso, entende admisibles todos os métodos que calquera que sexa o camiño seguido desemboquen nun valor que representa utilidade no mercado obtida polo suxeito pasivo. E, en contra dos criterios das compañías que presentaron recursos, o órgano xudicial estima que a ordenanza non vulnera a Lei de Facendas Locais. Dende o noso grupo, consideramos que Redondela tamén debe aproveitar o novo marco legal e apuntamos como exemplo ao municipio de Arteixo. Lle suporá o ingreso para o exercicio de 2017 de máis de 4,7 millóns de euros por este concepto, así como pola taxa que as empresas deben abonar polo 1,5% da enerxía que suministran. Actualmente, no noso país, un 11% dos fogares, 5,1 millóns de persoas, decláranse incapaces de manter a súa vivenda a unha temperatura xeitada nesta época do ano. Un de 5 persoas están en risgo de pobreza enerxética. 6,2 millóns de persoas adican máis do 10% dos seus ingresos do fogar ao pago do consumo de enerxía doméstica, electricidade, calefacción e auga quente principalmente. Sen ánimo de ser exhaustivos, destacamos como principais causas da pobreza enerxética as seguintes: a disminución dos ingresos nos fogares máis vulnerables durante a crise económica, un parque residencial de baixa ou nula eficiencia enerxética, isto é, en parte, herdanza da burbulla inmobiliaria. O aumento do prezo da electricidade. Dende 2006, o prezo da electricidade doméstica aumentou máis dun 70%, según datos de Eurostat do 2014. Para algúns, isto son só datos. Para nós son persoas que, como a Rosa de Reus, que faleceu por culpa da pobreza enerxética. Nenos e nenas, avós e aboas, persoas que sufren día a día por non poder quentarse ou ter que cear a escuras porque tiveron que escoller entre comer ou pagar a luz. Por todo anteriormente exposto, poñemos ao Pleno do Concello de Redondela os seguintes acordos, que solo é un. Atendendo o dereito dos concellos recoñecido por sentenza e sendo Redondela deficitario dun tributo ao respeto, crear e desenvolver unha ordenanza fiscal reguladora da taxa pola utilización privativa ou aproveitamento especial do dominio público local das instalacións de transporte da enerxía eléctrica, gas, auga e hidrocarburos. E o punto 2, que queda retirado, pero gustaríame decirlo, que queríamos que o diñeiro, os cartos que se recaudaran, se invertiran na partida de emerxencia social especialmente para combatir isto. Pero, bueno, dado que non se pode, o retiramos, pero era para explicalo. O Tribunal Supremo, en sentenza do 21 de setembro do ano 2016, confirma o dereito da Administración local a cobrar unha taxa pola utilización privativa ou aproveitamento especial do dominio público, coas instalacións de transporte de enerxía, gas, auga, hidrocarburos e similares. Isto inclúe dentro
inclúe dentro do espazo público ocupado caixas de amarre, torres metálicas, transformadores, instalacións ou liñas propias de transporte ou distribución de enerxía eléctrica, gas, auga ou outras suministracións enerxéticas, instalacións de bombeo e demais elementos análogos que teñan que ver coa enerxía e que constitúan aproveitamentos ou utilizacións do dominio público local non recollidos anteriormente. Esta sentenza xurde ante un recurso de casación de empresas eléctricas que consideraban un erro taxar ditas instalacións debido a que entendían que repercutía no valor catastral dos terreos e en un incremento do gravamen que entendían non justificado. Na referida sentenza do Tribunal Supremo, entre outras cousas, recoñécese o dereito da administración local a establecer unha taxa ás empresas de electricidade ou outros, transporte de gas, auga, hidrocarburos e similares, pola ocupación de espazo público municipal, dereitos de paso e outros conceptos ao abeiro do artículo 24.1/A do texto refundido na Lei Reguladora das Facendas Locais, que di así: o importe das taxas previstas pola utilización privativa ou aproveitamento espacial do dominio público local fixarase de acordo coas seguintes regras. A. Con carácter xeral, tomando como referencia o valor que tería no mercado a utilidade derivada da devandita utilización ou aproveitamento, se os bens afectados non fosen de dominio público. A tal fin, as ordenanzas fiscais poderán sinalar, en cada caso, atendendo á naturaleza específica da utilización privativa ou do aproveitamento especial, de que se trate os criterios e parámetros que permitan definir o valor de mercado da utilidade derivada. Dende o Partido Socialista de Redondela creemos na necesidade de facer uso do dereito, reafirmado pola sentenza do Tribunal Supremo, que permite ao Concello de Redondela a elaboración dunha ordenanza que mediante taxas cobre a utilización privativa ou de aproveitamento espacial do dominio público local das instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas, auga e hidrocarburos ás empresas eléctricas pola ocupación do espazo público. Por todo o exposto, solicítase ao Pleno da Corporación Municipal o seguinte acordo: a realización dun estudo da incidencia das instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas, auga e hidrocarburos no Concello de Redondela. Este era o punto que nos modificábamos. E o punto 2, elaboración dunha ordenanza fiscal reguladora de taxa por utilización privativa ou aproveitamento especial do dominio público local das instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas, auga e hidrocarburos. Entendo que o punto 2 digo que o punto 2 é coincidente. Entón, que o punto 1 vostede xa votaríamos conjuntamente os dous puntos, votaríamos as dúas mocións. Bueno. Señor González, ten a palabra. Bueno, ben, pois enfrontámonos ao debate de unha moción de fondo calado económico e social que plantexan tanto o Partido Socialista como a concelleira Raquel Quintáns, que, bueno, de alguna maneira o que trae a colación é unha sentencia que obriga a estas empresas de distribución de enerxía pois a salir dun estatus ou a rematar cun estatus que tiñan de absoluto descontrol, non? Porque eran empresas que, aparte de expoliar o medio natural, os nosos recursos naturais, pois pasaban por calquera ou pasan por calquera espacio de carácter público ou privado sin ningún tipo de contraprestación, o que significa que durante moitas décadas todas estas empresas, que nomeadamente son Unión Fenosa, Gas Galicia e Rede Eléctrica, pois cruzaban todo o noso territorio sin ningún beneficio para os concellos ou incluso aquelas entidades como as comunidades de montes polas que non pagaban, non? Entonces, nos consideramos que estas empresas que están conseguindo tantos beneficios nos últimos anos, porque segundo os datos que manexamos, pois os beneficios destas empresas nos últimos 6-7 anos superan os 60.000 millóns de euros. En plena crise, estas empresas, os beneficios dentro do Estado español superan os 60.000 millóns de euros. Cartos abondo para compensar aos propietarios dos terreos polos que atravesan a distribución da súa enerxía, non? E iso tendo en conta, ainda por riba, que o recibo da luz, e máis nos últimos meses somos sufridores desa situación, o recibo da luz, pois aumentou ostensiblemente, non?
Entonces, nos, no Bloque Nacionalista Galego, consideramos que estas empresas deben estar gravadas por algún tipo de taxa que, pois, a través dos tribunais, pois, están forzando a que este aproveitamento por pasar polo dominio público local lles estaba favorecendo, non? Algúns datos que se manexan recollen que a cota a pagar sitúase entre os 3.000 euros e os 12.000 euros por metro lineal, no caso das instalacións de transporte eléctrico, segundo tipo de tensión, baixa, media ou alta. E no que atinxas de transporte de gas, oscila entre os 500 e 4.000 euros. O sea, Redondela podería sair moi beneficiada económicamente no caso de que estas taxas se lle aplicaran a estas empresas. E digo isto porque todos somos coñecedores de que hai un importante número de liñas de tendido de alta tensión que atravesan pois, a maioría dos montes comunais do noso concello. Aproximadamente entre 4 e 5 liñas de alta tensión, logo hai moitísimas de media e moitas máis de baixa tensión, non? Entonces, están atravesando o noso concello non só vía comunidades de montes, sino tamén xa zonas urbanas, pois como na zona do barrio de San Pedro, en Cesantes, que hai ali torretas de media tensión, a zona da Portela, etcétera, etcétera, non? Entonces, nós consideramos que ese limbo no que estaban, ou esa exención de taxas na que estaban estas empresas, pois agora é momento de, en parte, recuperar o que non estaban pagando. Nós, nesta cuestión en concreto, xa lle pasamos aos voceiros dos grupos, plantexábamos unha nova proposta porque consideramos que uns dos grandes perxudicados durante todos estes anos, foron as comunidades de montes, que en parroquias, por exemplo, como Quintela, pois está atravesada por liñas de alta e media tensión prácticamente por toda a parroquia. E consideramos que hai que, de alguna maneira, compensalas ou recompensalas por esta situación que durante décadas se viu sufrindo, non? Entonces, nós queríamos engadir un novo punto, que xa lle pasei, como dicía antes, aos voceiros, o que xa lle pasamos que unha vez cobradas as taxas a estas empresas, o Concello de Redondela reinvirta nas diferentes parroquias en función do impacto das instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas ou hidrocarburos que por cada unha delas discorren. Nos consideramos que, de alguma maneira, se respostaría a unha injustiza e un agravio que están sufrindo estas parroquias do Concello, que non lle van a poder cobrar ningún tipo de taxa a estas grandes empresas e que, no momento en que o Concello poida cobralas, pois, de alguma maneira, se artelle un sistema para compensalas e que se reinvirta estos ingresos pois nestas parroquias, non? E nós, bueno, pois, dentro do Bloque Nacionalista Galego, pensamos que é tempo xa de rematar con esta injustiza, é tempo xa de meterlle man a estas empresas, a estas multinacionais que están totalmente descontroladas e que están gravando nos petos dos cidadáns, dos veciños e veciñas, pois os seus grandes beneficios sin ningún tipo de contraprestación. Nada máis. Muchísimas gracias, señor González. Señor Crespo. Estamos de acordo co expositivo, co que piden as mocións, os parece de xustiza. Concordamos en gran parte con o discurso de San Carlos, non nos vamos a repetir. Vamos a pedir a moción da emenda, se aceptan os grupos, tamén estaremos dispostos a apoiala. Gracias, alcalde. Bueno, decir que estas mocións que traen vostedes aquí efectivamente son froito dunha sentencia e evidentemente a pesar de que sí que estou de acordo moitas das cosas que vostedes din, entendo que isto vai máis alá de presentar unhas mocións, porque evidentemente este Concello ten unha ordenanza fiscal reguladora de taxa por tendidos, tuberías e galerías para as conducións de enerxía eléctrica, auga, gas ou calquera outro fluido, incluídos os postes para liñas, cables, palomillas, caixas de básculas, de amarres. É dicir, hai unha ordenanza neste Concello, unha ordenanza fiscal que nestes intres está estudiando a nosa tesoreira, Cruz, e que está mirando
a viabilidade da modificación, se é preciso, desta ordenanza para incluir algún dos termos que se acollen según esta sentencia. É dicir, que este Concello xa ten unha ordenanza, que este Goberno municipal xa leva dende hai 2 anos, non, xa máis de 2 anos, que se incluíron cobrando as empresas suministradoras uns importes por que é o 1,5% dos ingresos brutos procedentes da facturación obtida anualmente. É dicir, que este Concello xa ten parte do traballo feito. Decirlles, ademais, que entendemos que efectivamente, porque así tamén é que justamente hoxe a FEM nos remitía, así yo facía saber o alcalde, se adjunta el documento elaborado por el grupo de expertos de la FEM, constituido al efecto que contiene el informe sobre la situación fiscal de las empresas de transporte de electricidad, gas, agua e hidrocarburos respecto de las tasas por utilización privativa o el aprovechamiento especial del dominio público local, esperando que esta información resulte de utilidad. Es decir, hai unhas notas que fixo a FEM sobre como se podería aplicar cuestións desta sentenza nas ordenanzas dos tributos locais. É dicir, que vale, perfecto, traen vostedes aquí unhas mocións, o SOE a tivo que cambiar, porque efectivamente estaba falando de cousas que xa neste Concello se estaban cobrando, entón a tivo que cambiar. A señora Quintáns ten que sacar puntos da moción porque efectivamente presenta moción sin antes consultar que o que pode ser ou non ser. Decir, mezcla ademais cuestións sobre situacións de riscos sociais que neste Concello ademais xa están recollidas, é dicir, que penso que cando se trae ao pleno unha moción deste tipo, penso que ademais pola circunstancia que concorre respecto a isto, é dicir, que é unha cuestión que a propia tesorera ten dudas de como que se ten que levar a cabo, demos de ter a precaución e a prudencia de primeiro falar cos técnicos municipais. Decirlle que temos esta ordenanza, que esta ordenanza fixa xa uns importes que se están cobrando, o 1,5% que se está cobrando as empresas suministradoras, que xa sabemos que non é o mesmo que as distribuidoras, non teño ningunha dúbida, por si mo queren clarecer, non ten nada que ver, pero que os que sí lles digo é que é mellor que estas mocións se retiren, que esperemos a que a tesoreira faga o seu informe e en base a que esta ordenanza que xa ten o Concello de Redondela única e exclusivamente ten que sufrir algunha modificación ou non, porque fai unha referencia moi xenérica a todos estes temas. Entón, querían vostedes anotarse un tanto que neste momento non poden anotarse porque este Concello xa lle cobrou a empresas como Endesa, Iberdrola, Gas Natural, Gas Galicia, neste ano 2016 190.000 euros, as de telecomunicacións 18.000 euros e tamén recibimos do Estado a través de o que ten que tributar Telefónica 47.892 euros. É dicir, que este Concello xa lle fai pagar a estas empresas unhas tasas determinadas e o único que ahora temos que ver é que se esta sentencia a nos afecta no sentido de que ata onde podemos chegar con ela. Eso en principio, por iso pido a prudencia de que, agradecendo o interés que vostedes mostran porque este Concello recaude estes cartos, que primeiro miremos o informe que a tesorera xa se lle pediu e está a facer, do que o interventor tamén xa ten conta, e que unha vez que isto se xa examinado, pois, sin ningún inconvinte, en comisión se acorde a modificación desta ordenanza, que non é preciso facer outra ordenanza, sino que se pode modificar esta ordenanza da que eu lle estou a falar, e sobre iso, pois, chegando a acordo, evidentemente, se lle cobre, como non podería ser de outro xeito, si así queda amparado xurídicamente. En principio, nada máis, alcalde. Acaba vostede. Acaba vostede. Deixa o condutor que ten... Claro, empeza ele e acaba. Remato de maior número de concelleiros. Hola. Sí.
Os abusos das compañías eléctricas e de gas, que fan o que queren debido á sobreprotección que levan tendo moitos anos por parte do goberno. Cousa normal vendo onde acaban os seus exministros, expresidentes e exdiputados. Algúns teñen máis compañeiros de partido nunha compañía eléctrica que no Congreso dos Deputados. Instamos ao Goberno do Partido Popular que respeta a Constitución que tanto defende. No artigo 45 da Constitución española afírmase que os poderes públicos velarán pola utilización racional de todos os recursos naturais con fin de protexer e mellorar a calidade de vida, defender e restaurar o medio ambiente. Por todo isto presentamos esta moción. Queremos que ningún veciño de Redondela teña que pasar por esta situación. Señora Moedo, por si vostede non se informou, porque xa sei que lle gusta falar por falar, fomos falar cos técnicos varias veces. E aunque nos dixo que non estaba nada claro, tamén nos dixeron que presentáramos a moción e que miraríamos que se podía facer. Por outra parte, o retirar o punto foi erro mío, o asumo, pero o que queríamos era que a partida de emerxencia social se incrementase con eses beneficios obtidos da tasa esta. E especialmente en combater a pobreza enerxética nos fogares máis afectados. E nada, darlle as gracias ao Bloque Nacionalista e a ERR polo apoio e nada máis. Unha cuestión, o Bloque presenta unha emenda ou un punto máis, acepta, non? Antes de poñerme a debatir co descoñecemento da ordenanza municipal da señora Moedo, por suposto que non temos ningún problema en aceptar a proposta que fai o Bloque Nacionalista, por suposto que a podemos engadir. O único que nos temos é se é posible de forma legal adxuntar ese punto, pero sí, o que sí podemos facer é que se contemple na moción e se é legal se aplique. A ver, o que se está, eu creo que estamos todos de acordo polo que estou escoitando, apoiar unha moción deste tipo, en donde se queira... No, a ver. Aquí o artista, cando é impresionista, parece que non está pintando, pero está pintando algo que logo se pode apreciar. Bueno, pois foi a intervención da señora Moedo. Estamos todos de acordo en que haxa unha ordenanza nosa ou unha modificación desa ordenanza. O que se está a plantexar, vale? Eu estuve escoitando o que presenta o estudio, de acordo, fágase o estudio e se crea unha ordenanza. Entón, estamos de acordo nesa historia. Ahora, a forma, o que está plantexando o señor Álvarez, nós temos que aprobar aquí cousas que sexan legalmente asumibles. Por eso, que ese estudio é previo. A ver, en ese estudio que fai a voceira, bueno, o voceira non, foi vostede, o señor Álvarez, todo de acordo, a moción de apróbese ese estudio para ver se realmente temos unha necesidade dunha ordenanza ou de outra cuestión. Vale, eu creo que aí estamos de acordo. Ahora, acordar cousas que non sabemos se son legales, eu creo que non. Eu vou por ese camiño, o sea, esa moción, ese acordo pode quedar aquí encima da mesa coa idea de que cando se estea facendo ese estudio, ese análisis cos técnicos municipais, se teña en conta esa cuestión. Se pode ter en conta, pero non ten por que estar aprobada nun pleno, si temos as dudas de se é legal ou non. E outro tamén, é dicir, a cuestión que están plantexando nos a miramos ben, o único que é darlle unha forma distinta. O enfoque, non o fondo. O fondo estamos de acordo. Vale. Volvo a repetir o que repetía o portavoz, non? Parece que sí, pero a señora Moedo o primeiro que plantexa é eliminar, retirar do pleno as mocións que se presentan. Pero bueno, mire, señora Moedo, voulle explicar, porque hoxe parece que é vostede a que descoñece a normativa local. Primeiro, a ordenanza que vostede se refire foi modificada co Partido Popular, pero era existente previa, era do Partido Socialista. E non se modificou a petición do Partido Popular, modificouse a partir dunha demanda, ou sea, dunha petición, perdón, da agrupación de electores. Entonces, co cal, eu non veño aquí a botarme ningunha flor, pero vostede acaba de botarse todas as que quiso, facéndose os méritos de ter unha ordenanza modificada que non é certo. Entonces, co cal,
se vayan a defender, por lo menos sexa concordante cos tempos que son, non? Vostede fala tamén de que teñen unha ordenanza, é certo, existe unha ordenanza, é unha ordenanza da tasa que controla a tasa de suministro, máis ou menos está regulada como a 1,5%. Pero mire, vou máis alá, a ordenanza é distinta, e concellos como o que pon en valor esta ordenanza, que é o Arteixo, por si o descoñece, é gobernada por un alcalde do mesmo partido que vostede, ten dúas ordenanzas, a ordenanza 25 e a ordenanza 26 e 27, nas que unha se refire ao suministro e a outra se refire ao transporte. Co cal estamos a falar de dúas ordenanzas totalmente distintas. Pero máis, vou máis alá, é dicir, vostede tamén fala, como estaba reflexando a portavoz Raquel Quintáns, de que fala de que nós non consultamos os técnicos municipais. Mentira. Fomos varias veces, eu descoñecía que fora Raquel, pero dentro do meu grupo sí que se foi a consultar os técnicos municipais, e por iso é a razón da modificación e de facer ese estudo. Non é por un erro, é dicir, é por unha recomendación dos propios técnicos municipais. É dicir, non é un erro, é dicir, creemos que aceptamos as valoracións dos técnicos municipais e por iso decidimos engadilas ao noso tempo. Pero igual, vostede debería haber feito esa consulta tamén. Xa que fixo outra consulta, podería haber feito esa. De feito, vostede ten un informe na man que acaba de ler, que sabendo que existe estas mocións, unha presentada por Raquel Quintáns e outra presentada polo Partido Socialista, pudo facer que se abrira un expediente no Xestiona, asuntar ese informe e darnos información do mesmo xeito que hoxe pola mañá se abriu un expediente referido á problemática que existe coa plusvalía. É dicir, pudo facer perfectamente, entón hubiésemos chegado aquí e non pasaba o que está pasando. Acaba de verse neste pleno que a transparencia do Grupo Popular non é o que ten que ser. Primeiro, cunha factura no recoñecemento extrajudicial e agora cun informe que vostede ten a súa disposición e que da FEGAM e que non quiso facer público ata agora. Para qué? Para chegar aquí e votarse un tanto? Home, eu creo que hubiese sido máis xusto para todos chegar aquí con ese informe coñecéndolo todos e ao mellor adoptábamos outro acordo. Pero vostede non quixo que participáramos todos. Da mesmo xeito que non quere que participemos noutros temas. Se eu dixo no pleno pasado e volvo a repetir. Vostedes só queren que participemos cando lles interesa. Agora que traemos isto aquí, non quere. Sin embargo, grupos, o sea, gobernos levados polo seu partido están levando esta ordenanza e non só do seu partido, é dicir, aquí o trae Raquel Quintáns, o trae o Partido Socialista, pero podo dicir, Mos o leva con Idia Arévalo, Porriño lévalo con Son do Louro e demais sitios onde se está a levar e que se lle están consultando incluso a concellos onde está feito. Entonces, entendo que vostede chegue e aquí o primeiro que pide sexa a retirada do punto. Dende logo, nós non a imos retirar e imos continuar. E agradecemos, por suposto, os apoios que están a mostrar os demais grupos. Señor González, ten a palabra. Xa tardaba moito a vocera do Partido Popular en actuar de mala fe. Iba así ao pleno bastante tal, pero tardaba. Algún momento sabemos que vai a salpicar para todos lados. Pero bueno, vamos a ver. A primeira das acusacións que ver que sobre os grupos da oposición ao bloque tamén tiña a súa moción. Pero vendo que había outras forzas que presentaban mocións, pois excusamos de presentala porque o contido e a finalidade é similar, non? As mocións que se presentan son as dúas coinciden o mesmo día, o 3 de febreiro. Desde o 3 de febreiro varias xuntanzas da Xunta de Voceiros, na que o argumento que vostede utiliza de vamos a deixar traballar aos técnicos municipais, pois podía utilizala, pero preferiu calar e vir aquí a esta sesión plenaria a decir que somos desleais, que é un pouco que vostedes tratan sempre de utilizar, que somos desleais, non? Que xa vostedes van por diante 3 pasos e nos vimos de alguna maneira, bueno, pois a deslucir o seu traballo. Ningún desluce o seu traballo, simplemente que hai interés por parte dos grupos da oposición en que se efectivice isto a través dunha taxa. É certo que se había unha taxa anterior que se pode modificar, haberá que estudialo. Todos intentamos consultar cos técnicos, tamén é certo que non queremos interferir moito no seu traballo, porque teñen moitas cousas que solucionar. Entón procuramos ir o xustiño aos técnicos, porque iso é traballo dos políticos, facer as propostas, estudialas e facer as propostas. E eu quería salientar algún dato que tiña por aquí, que hai 5 sentenzas
que sentan doutrina, 5 sentenzas que sentan doutrina e dan sempre a razón aos concellos, 5. E tamén había outro dato que estas grandes empresas están xerando diariamente no Estado español 20 millóns de euros. Tela, cuidado, 20 millóns de euros. E hai xente que está sufrindo, centos de miles de españoles están sufrindo pobreza enerxética. Isto é o froito do sistema que vostedes auspician. E un sistema que procura non meterse moito con estas grandes empresas, porque logo, bueno, o tema das portas giratorias non só iso, sino que vostedes, o Partido Popular, está para defender os intereses destas grandes corporacións. Para eso están vostedes. Entonces, por eso é moi importante que se actualice, no seu caso, a taxa existente. E nós plantexamos un elemento novo nesta moción, porque non é para crear, para na ordenanza fiscal recoller este apartado, porque nós nos diriximos sempre ao equipo de goberno. O equipo de goberno é quen recibe as mocións e quen, si ten en consideración esas mocións e as aproba ao pleno, as leva a cabo. De acordo? Entonces, nós queremos que parroquias como Quintela, como Negros, como Chapela, Reboreda, pola que pasa tamén unha liña de alta tensión, pois se vexan compensadas, porque durante moitos anos as comunidades de montes, que son entidades específicas, especiais, pero son entidades tamén con unha clara connotación pública, pois tiñan terreos que polo paso desas liñas de alta tensión, pois non podían tocarlle. Non podían tocarlle. Esos terreos eran virxes para as empresas non pagan ningún tipo de taxa, e entonces nós consideramos que se hai vontade por parte do Concello, se pode reinvertir non só en obra, xa quero deixarlo claro, non só en piche en cemento, se pode reinvertir nas parroquias. As parroquias máis afectadas recibirán máis, as menos afectadas menos. Entonces nós por eso facemos ese plantexamento. Durante décadas, moitas parroquias, moitas comunidades de montes sufriron que foran atravesadas por estos tendidos de alta tensión, e consideramos que é xusto agora que se lles compense. Nos parece oportuno as mocións que se plantexan e vamos a apoyalas. Nada máis. Ahora sí. A ver, cando coñecemos a moción de Raquel, que nos posou unha copia, nos pensamos na ordenanza que comentou Mari Carmen. Despois tamén coñecemos a moción do PSOE, porque enterados pola prensa tamén pensamos en presentar en algo con esta línea. Pero bueno, xa fixeron eles, mellor. Si fomos a falar cos técnicos, e si nos explicaron o que explicou moi ben o do PSOE. Álvarez. Que unha cousa é o suministro, outra cousa o transporte. Aquí pagan, en teoría, polo que gañan neste concello co suministro. En teoría, porque realmente despois todos sabemos como trampean as contas para pagar o que se dá gana. Eso tamén o sabemos. Realmente a nós tamén nos interesou dicir, ostras, se este tema é así un pouquiño complicado, o equipo de goberno pediu informes técnicos. A última vez que falamos cos técnicos non se pediron informe. Me gustaría saber cando pediche o informe, sabendo que viña ao pleno da semana pasada, que suspendeuse por lo que todos sabemos. Entón, no, si a oposición neste caso sí foi a falar cos técnicos, nós fomos a falar cos técnicos, Raquel foi a falar cos técnicos, o PSOE foi a falar cos técnicos, incluso eu personalmente con Anabel fomos outra vez con unha serie de dúbidas a falar cos técnicos, o sea, cos técnicos falouse, podese facer, habrá que facer o estudio e facela, tan simple como eso. E a ordenanza esa todos sabíamos que existía, e como vendían eles, reformouse en 2013 para que pagaran os caixeros automáticos na vía pública. Estas empresas utilizan vía pública, tendrá que pagar como tu fillo de veciño, nada máis. Entón non entendo por que pides a retirada cando todo se falou. Ora se aprobarán e se estudiará como facelo. Esa está, tan fácil como eso. Pero non digas que non fomos a falar cos técnicos porque fomos todos, porque realmente sí que nos parecía un tema bastante peliagudo de como enfocalo. Pódese facer, o fixeron outros concellos, porque redondeira vai ser menos, polo menos mirar, estudiar e velo. Nada máis, vamos a apoiar as mocións, e o que dice San Carlos, ainda que non sea legalmente unha ordenanza o que pide, con voluntade política se pode facer, simplemente. Como pedía Raquel, con vontade política se pode facer todo. Aquí cousas que os técnicos dicen que non se poden facer se fixeron, como o transporte metropolitano, que tiña informes negativos, nada máis. No, aí había informes positivos tamén. De técnicos? Bueno, pero, repito, non minto, eu non minto.
sí. Pero tamén, decimos a verdad, había outros informes que eran positivos. Outros que estaban no expediente. Bueno, non vamos a entrar nun debate. Non vamos a entrar nun debate que non corresponde. Non corresponde ao debate. Pero, cando sea, volvemos a telo. Pero hoxe non corresponde o debate deste. Eu non o puxe. Ben, agora xa temos o descanso, xa podemos falar de todo iso. Veña, señora Moedo, ten a palabra. Home, señor Álvarez, son unha persoa de consenso. Que me diga vostede a min que eu non busco consenso. En fin, home, son unha persoa de consenso e todo o mundo sabe ademais que me gusta falar, chegar a acordos e todo polos intereses dos redondeláns. Ben, bueno, eu digo que, vamos a ver, vostedes falaron cos técnicos, logo di o señor González que non van a falar moito cos técnicos para non ocupar o seu tempo, pero polo que vexo van, revan e volven a ir, que non pasa nada, están no seu dereito e me gusta, pero o señor González di unha cousa e vostedes din outra, non pasa nada. O que eu quero decir é que vamos a ver, o que di a ordenanza da que eu falo, e por iso digo, porque tamén eu falei cos técnicos, como non podía ser de outro xeito, di unha das partes que di acorda a imposición e ordenación da taxa por tendidos, tuberías e galerías para as conduccións de enerxía eléctrica, auga, gas ou calquera outro fluido, incluídos os postes para liñas, cables, palomillas, etc. etc. É dicir, que ademais da taxa que se lle cobra para as empresas explotadoras de servicios de suministros, que isto sí que o introduciu o goberno do PP e non a petición de AER. Por iso lle decía que eu falaba de que se había modificado e que fora este goberno quen incluíra o 1,5% de taxa ás empresas suministradoras, é dicir, que eu sí que sei do que falo. Igual o problema é que vostede non leu o total da ordenanza, só leu unha parte. Sí que é verdad que a AER propuso o cobro aos caixeiros automáticos, pero é verdad que este goberno foi o que puso o 1,5% ás empresas suministradoras. Entón, as cousiñas son como son. Por que non lle pasamos o informe da FEN, que non foi a mala fe, que recibimos hoxe ás 2 da tarde? Por iso non lle pasamos. Non pense vostede que estábamos querendo marcarnos aquí un tanto. Non, non, somos un goberno constructivo, de consenso e que buscamos ademais que cheguemos a acordos que son para o ben e os intereses dos redondeláns. Entón lle digo que este ano 2016 este goberno xa ingresou uns cartos importantes das suministradoras, que ademais esta ordenanza fala de cobrar polas conduccións. Entón entendemos que a dúbida que ten a tesoreira, por eso está a analizar exhaustivamente, non lle podo decir, señor Crespo, exactamente dende cando, porque non o trouxen anotado, pero sei que hai días que está vendo este tema, igual que o tema das plusvalías, pero non somos os primeiros que queremos cobrar. De feito, como ben dixo o señor González, curiosamente un goberno do PP o que está cobrando a todas estas suministradoras, que a señora Quintáns nos reprocha a nós, cando evidentemente a súa moción, sinceramente, que non hai por onde collela. Entón, insisto no mismo, pido que a retiren, se non a retiran nos vamos a abster, porque o fondo é o que todos queremos dentro deste consenso que nos une, pero evidentemente creo que o mellor para os intereses do Concello, que ao final o que todos buscamos é que se retire e que esta proposta primeiro se espere o informe dos técnicos. Sí que estou de acordo co primeiro punto o estudo da incidencia das instalacións que fan vostedes despois de ter que modificar esa moción polos seus erros na redacción da mesma, pero evidentemente creo que é moito mellor que vostedes o retiren, que isto vai a unha comisión coa proposta que nos faga a tesorera e sobre iso que, que un acordo de consenso como non podería ser de outro xeito. Nada máis. Eu matizaría, a proposta xa está feita e que a tesorera ou os técnicos, nos den a fórmula para facelo. Que pola nosa parte non vamos a retirar a moción, o que non se pode coller por ningún lado son os teus argumentos, o sea, primeiro, quere que a retiremos, pero se non a retiramos, abstén, non votan contra. Sí, claro, todo moi normal.
E nada, decir que se aproba, nada, que se estude ben a ordenanza e que se mire o que se pode incorporar e o que non. Vaya por diante que non vamos a retirar a moción. O que, desde logo, sigo sin entender é esa desconcordancia que ten a voceira do Partido Popular e o alcalde. Porque, desde logo, o alcalde dixo que iban a apoiar a moción e a voceira do Partido Popular está volvendo a repetir que retiremos a moción. De logo, explíquenos esa descontar... Logo me explico, si queres. O agora, si queres. De logo, non ten sentido. É dicir, é un sinsentido. Pero bueno, da igual, vou continuar porque senón acabo perdendo o tempo e saio do tema. Señor Amoedo, é certo, nos leemos a mesma moción o sea, a mesma ordenanza que vostede está a ler, pero volvo a repetir, esa ordenanza está falando en 3 liñas de regular algo que Arteixo, que é o marco legal aquí en Galicia que está tendo de exemplo, ten 6 folios, unha ordenanza para taxar o mesmo. É dicir, de feito, esa ordenanza que vostede ten non fala de ninguna taxa exacta. Eu, por exemplo, teño outra na man, non é a de Arteixo en concreto, pero si taxa cada elemento cun valor que a empresa que fai a explotación, que se dedica ao transporte, ten que aboar en cada un dependendo dos elementos. Podedes declarar, por exemplo, cada torre metálica pode andar 150 euros, na ordenanza que teño diante, de alta tensión, na de media ou media 75 euros, 0,60 euros por metro de liña, caixa de empalmes, distribución, registros ou similares 12 euros. Dígame vostede se a ordenanza que vostede está a ler ten esas taxas. Eu vina e non o pon. Entonces, eu creo que hai diferencia. De aí tamén que nos pidamos un informe, porque Redondela é moi complexa. O Bloque Nacionalista, a través de Xoán Carlos, estaba a reflectir que hai moitas liñas de alta tensión, pero que ten máis cousas, como por exemplo ten un gasoducto que tamén pasa e que tamén sería considerado, do cal Arteixo saca moita rentabilidade gracias a ter unha refinería no seu día, pero é porque Redondela non pode. Redondela o necesita. De feito, era o Partido Popular o que, cando nos recortábamos ou facíamos esa modificación da plusvalía, que nos botaban cara que estábamos facendo unha reducción de ingresos. Home, dende logo que estemos dando agora un ingreso extra ao Concello e que o Partido Popular nos diga que estamos locos, algo falla. É dicir, se os quitamos porque os quitamos, e se os engadimos porque os engadimos. Dende logo, non ten sentido. Ademais, como tamén outros grupos estaban reflectindo, son grandes empresas que ganan, creo que o Bloque Nacionalista decía 60 millóns de euros ao ano. É dicir, creo que é máis que suficiente como para cubrir 60.000 millóns de euros ao ano, son máis que suficientes para cubrir o gasto que teñen no Concello de Redondela. Paréceme totalmente normal, ademais, cando, como tamén reflectía o expositivo, ese punto que Raquel retira da súa moción, que, por desgracia, a sociedade española ten moitos problemas coa enerxía eléctrica por pobreza enerxética. Que se lle pida un pouco a alguén que ten moito non me parece exagerado. Pero bueno, como a liña do Partido Popular tamén é a privatización, pois, de logo, non ten moito sentido. Nós non imos quitar o punto, tiramos adiante co estudo, dende logo, pediríamos que dentro do estudo se contemple a posibilidade que o Bloque Nacionalista está a presentar dentro dos puntos para engadir. Votamos a moción de Raquel Quintáns incluindo o punto da Comunidade de Montes. Do Bloque Nacionalista Galego relacionado ás Comunidades de Montes. O do estudio, xa está noutro, votará sí. Retirouno. O tema é, ele aceptou metelo, non é por outra cuestión. A proposta que está facendo o Partido Socialista, que este encima da mesa do estudo, ou, como dixen eu antes, que este latente para facer a xestión con ele. Entón, mantendríamos a moción tal como a tes, con esa idea. Sí, entón, é o que creo que apuntaba a señora Laínio, non? Nese respecto. Como queda, entón? Tal como está con esa idea? Sí. Entón, se retira o segundo punto da moción dela, que xa dixo que o quitaba,
e non se incorpora o punto do bloque. Non? Sí. Inicialmente, o segundo punto meu se retira, se incorpora o do bloque, e unha vez se vaya mirando o estudo, se mira que facer. O sea, unha vez que se faga o estudo... Que, bueno, eso é unha decisión que tens que tomar ti. Eu non... A ver, podes facer o mismo que o que está facendo o PSOE sin incorporalo. Porque así tendes a votación clara. Non sei o que fará o PSOE. Señor Crespo, por favor, ahora me toca a min. Señor Crespo, xa sei que é fácil, pero vamos a tratar de entendelo ben. A secretaria ten que reflexar na acta o que se vai a tratar aquí. Entón, señora Quintáns, cal é a súa proposta? A súa moción? Tal como está. Sí, tal cual. Vale, sin incluir o de BNG. Entón, ahora pasamos ao turno de votación. Vamos a votar primeiro de Raquel Quintas. Votos a favor? Abstencións? En contra? Non hai. A moción do PSOE. Votos a favor? Abstencións? En contra non hai. A explicación do voto. A explicación do voto ten sentido, e a fago eu como representante do Partido Popular e do Goberno. Eso... Por favor, o alcalde pode intervir na interpretación. Señores, a explicación da abstención. Ben, señora Rivas, señora Moedo, por favor, estamos a punto de descansar. O tema é que sí que vamos a apoiar precisamente a elaboración do estudo, vamos a apoiar que nesa ordenanza se incluya o que se está a falar aquí, tamén a intención dos dous puntos, tanto o punto que sacou a voceira Quintáns da súa moción, máis o outro punto que está encima da mesa. Pero é que nós, neste punto, no momento en que estamos, precisamos de que os técnicos municipais rematen os seus informes. Non é outra cousa, é prudencia. O que decíamos antes, nos abstemos porque non estamos en contra, estamos a favor deste plantexamento. Vale? Bueno, dito o tema, descansamos hasta a siguiente.